O planeamento actual, que está en fase de aprobación definitiva, contempla unha pequena ampliación do polígono actual, e hai distintas opinións sobre a mesma, non? Nós mantivemos xa antes no período preelectoral e unha vez tamén acadada a alcaldía, que a nosa intención era conseguir novo chan industrial en Rianxo sen explorar esa ampliación prevista no planeamento, e esa vontade é a que mantemos a día de hoxe. Nesta liña, o alcalde xa mantivo varias reunións con responsables da SEA valorando as distintas opcións para crear chan industrial no municipio que favoreza a implantación de novas empresas. Por suposto, abertos a seguir dialogando, a seguir buscando a mellor solución que a que todas as partes queremos, evidentemente. En ese sentido, tamén, foi o que se expuxo a SEA nun dos primeiros contactos que tivemos, tamén a propia entidade manifestouse, por suposto, con toda a vontade de traballar para ir dando pasos nese sentido, non? Entón, toca reactivar esa outra parte que tiñamos aí pendente, que é efectivamente buscar novo chan industrial para o Concello e seguir, en definitiva, o que están facendo tamén os municipios da contorna, non? Fundamentalmente os da comarca do Barbanza, conseguir ampliar o chan industrial coas dificultades que ten unha zona como a nosa pola propia topografía dos lugares, non?